a esta 16ª xornada dos Clubs de Lectura, esta cita anual que organiza a Consellería de Educación para os coordinadores e coordinadoras dos Clubs de Lectura. Para dar comezo a esta xornada temos con nós a Arantxa Portavales e Susana Pedreira Buján, que farán unha intervención conxunta para repasar a traxectoria da autora galardoada este ano co Premio Clubs de Lectura 2024. Moitas gracias, xa lles dou paso. Grazas. Moi bo día a todas e a todos. A verdade é que é un luxazo estar aquí neste auditorio tan maravilloso con tantas persoas que vos dedicades, entre outras cousas, a dinamizar a lectura a través das bibliotecas escolares. Contanme que hai 489 centros que no último curso participan nese programa de Clubs de Lectura e me parece un soño que teñamos isto aquí en Galicia, así que parabéns unha vez máis á Asesoría de Bibliotecas da Consellería de Educación por organizar un foro tan bonito como este e parabéns a todas as persoas que buscades tempo dentro da vosa actividade para ademais crear e dinamizar a lectura a través deses clubs. Pero eu penso que a persoa que ten que tomar a palabra e que ten que recibir ese primeiro aplauso é unha das persoas máis lidas xustamente neses clubs de lectura, a máis lida, a Arantxa Portavales, que é Premio dos Clubs de Lectura 2024. Arantxa, benvida. Un aplauso para ela, por favor. Bueno, que cando se facía público o premio poñías nas túas redes, só escribimos para que nos lean. Claro, este é un premio basado niso, non? Bueno, primeiro todos os días que luxo é como di Susana, non? Claro, un só escribe para que o lean e hai unha segunda parte que é cando o lector lle di o que sentiu cando o leron, non? Eu sei moi ben o que sinto cando escribo, pero absolutamente nunca sei o que vai sentir a xente cando me lee. E o club de lectura é exactamente iso. Eu sempre digo que se fosemos músicos sería como tocar en directo. Ese momento no que eles toman a palabra. E cando eses clubes de lectura son de xente nova, o premio é dobre, porque todos sabemos que a nós tamén está nos costando cada vez máis ler polo tema das redes sociais, do móvil. Hai estudos que din que non somos quen xa de gozar da lectura como gozábamos porque non temos capacidade de concentración derivada do costume que temos da inmediatez do móvil. Entón, nós que loitamos contra iso porque nos gusta ler, estar poñendo aí a semente para que agrome, para xerar lectores, eu penso que é fundamental, así que parabéns á Consellería e a todos vos que nos vosos centros estades, pois iso, dándolle un pulo á lectura da rapazada, non? Pero contanos a verdade, como se enfronta unha escritora a un clube de lectura, non? Eu teño entrevistado moitas veces a Arantxa, pero entendo que a actitude, a conversa, o que unha pode contar ou non cambia moito cando se enfronta a un xornalista, non, para promocionar o seu libro, que cando vai convidada a un clube de lectura. Como te levas ti con eles? Ben, nos clubes de lectura eu penso que eles buscan primeiro os detalles que fan tangible o libro, non? Porque queren saber como escribiches, se tiñas todo pensado, se cando estás escribindo se escoitas música, se cando escribes, que pensabas ti de tal personaxe, como te levas. Hai que usar, sobre todo que a rapazada, un linguaxe moi próximo, e incluso como son bastante mal falada, falo moi mal, eles encantalle porque se dis tres tacos a lles encanta. Eu non dixen isto xa, non? Bueno, quero dicir, é verdade que lles gusta entrar nos personaxes e a min de paso gústame aproveitar para falar do que falan os meus libros, porque, por exemplo, nas novelas negras eu sempre digo que fago dúas historias. A historia de Abace Barroso por riba intentando descubrir un crime, pero por debaixo sempre estamos a falar do que acontece a noso redor. Entón, a min gústame que le reflexionen sobre o carácter violento da Abaz, sobre como son as relacións tóxicas, sobre o abuso sexual, sobre o perigo das redes, como falábamos en Úrsula Bas. Bueno, ese tipo de cousas que ao final fai que les reflexionen tamén en voz alta do que pasa ao seu redor. Ou cando falamos, por exemplo, con
deixa a súa mensaxe despois do sinal, que toca exactamente moitísimos puntos de problemas. Isto todo sen intentar facer, dende logo, ningún tipo de catecismo. A min gustame que eles expresen o que sinten cando se atopan de fronte con unha personaxe que está enferma mentalmente e intenta suicidarse, ou como afronta alguén a morte cando eles a teñen tan lonxe, non? Ou tan preto, porque xa me pasou de chegar e que sucedera algo terrible nun centro e que eles estivesen a procesar ese momento, ou cando falamos, por exemplo, da maternidade, das súas relacións cos pais, das relacións cos fillos, eso, cando son temas moi transversais, entón, ao final, o Clube de Lectura fai para que eles fagan unha reflexión libre do que les senten cando len o libro. E despois hai outra parte que a min me encanta, sempre hai un rapaz ou unha rapaza que se achega ao final de todo e dime, eu tamén quero escribir. E esa é a parte maravillosa. Eu sempre lles dou o meu correo electrónico, digolle que se poñan en contacto comigo por Instagram, dirixos a concursos, por exemplo, porque é algo como moi gratificante. Eu comecei concursando, sabe todo o mundo. Eu estaba na miña casa sen escribir e un día puseme a facer relatos para Relatos en Cadena de Carles Francino. E de repente empecé a gañar concursos e de repente presentei a Voz de Galicia ao concurso da Voz de Galicia con Sobrevivindo e gañei. E a partir de aí comecei, non? Dicía en Cuenca esta semana que premiaron a novela que se non fose por Sobrevivindo eu non estaría hoxe coas miñas novelas nos centros, non sería unha autora lida, non? Entón, eu animos a entrar por aí, animos a escribir, esa parte a min, pois, dame moitísima satisfacción, non? Pero contanos, por que empezaches ti a escribir? Porque acabas de dicir como foi, non? Seguramente a xente que é habitual de lectora de Arantxa xa sabía, pero que non hai tanto tempo, non? A pesar de que temos xa unha obra moi prolífica, comezaches a escribir con 40 anos, hai pouco máis de 10 anos. Que pasou? Por que necesitaches xuntar esas palabras, ademais, como lembras, esas poucas palabras, non? Porque era un microrelato. Que se encendeu en ti? Eu sempre digo que porque me volvín tola. É real. Quero dicir, conto na Vida secreta de Úrsula Bas, o proceso de tolemia que sufre Úrsula Bas foi bastante máis grave que o meu, pero sí que é verdade que eu son unha persoa moi cuadriculada, estilo Sheldon Cooper, programei, creo, que a miña vida, con 12 anos sabía que quería estudiar Dereito, en segundo de Dereito sabía que quería estudiar Facenda, en canto aprobei a oposición souben que quería ser interventora, para a desgraza de toda a Consellería de Educación, E de repente, cheguei aos 40, era como que percorrera todo o camiño e non sabía que facer. E quedei así, a maternidade maravillosa, pero ver tirarse a dúas crías dun tobogán é terriblemente aburrido, o que diga contrariamente, para satisfacer as súas fillas ou fillos. Entón, houve un momento que me mirei ao espello e non me atopei, porque por primeira vez na vida non sabía cal ia ser o seguinte paso. Sufrí un proceso de crise vital grande, do que saín inmediatamente en canto decidín que ia comezar a escribir. E eu isto conto sempre, eu nunca escribira. Quero dicir, non é que eu comezara a publicar tarde. O meu primeiro libro publicado é do ano 2015, pero eu comecei a escribir nese intre. Nunca escribía, nin tiña cadernos con poesías, nin con relatos, absolutamente nada. O único que escribí na vida son as redaccións do cole. E cando comezo a escribir, decátome dunha cousa. Primeiro, escribir é terriblemente difícil, porque todos temos na cabeza historias, pero no momento en que un nas pon na pantalla, de repente parece que non sabes contalas. Entón, hai que pasar un proceso no que ti descobres como vas contar. E despois pasoume o mellor que lle pode pasar a un escritor, que é atopar a miña voz. Cando algunha vez estou algunha vez que den algún obradoiro de escritura, comezo sempre poñéndolles un vídeo que podes atopar en YouTube, no que un tío no hormiguero canta Mi gran noche, de Rafael, con 15 voces distintas. Canta Mi gran noche coa voz de Serrat, coa de Ildivo, coa de Bosé, coa de Sabina, coa do último da fila. Entón, cando apago o vídeo,
digo yo, decatades vos que todos están a contar o mesmo e vos, se pechades os ollos, recoñecedes a todos con independencia que a canción que están a cantar en Mi Gran Noche. Eso quere dicir que eses artistas non os coñecemos polo que nos cantan, sino por como non lo cantan. Entón, o máis importante que lle pode pasar a un escritor, as historias están todas absolutamente contadas. O máis importante que lle pode pasar a un escritor é atopar o xeito de contalas, de xeito que a xente lle chegue, e que cando lean algo digan, isto escribiu, pois, non sei, pois, eu estou segura que se leo un texto da Meixeiras e que é da Meixeiras. Entón, ese é o máis importante para alguén que quere escribir, atopar un xeito. E no momento en que atopei, descubrín que era o que máis me gustaba no mundo, non? Pero imos ir ao orixe de todo, porque esta conversa titúlase A nena lectora, non? Que foi a escritora que ti agora és. Antes de ser unha muller que escribe, fuches unha nena que lía, e quero que nos contes aquí rodeados de homes e mulleres que teñen parte da súa actividade nunha biblioteca, que supuxeron as bibliotecas para ti, para esa nena lectora que agora é unha muller escritora? Ben, cando fixen a vida secreta de Úrsula Vaz, fixen que Úrsula Vaz desaparecese de camiño a unha biblioteca a Ansel Casal. A Biblioteca da Cidade da Cultura sae en Beleza Vermella, a Biblioteca de Oroso sae en Antía Morgade, o bibliotecario de Teo aínda non me perdoou que non o sacase nunha novela, saque a miña biblioteca. Pero, bueno, penso que hai que entender, eu isto conto yo aos rapaces tamén. Cando nós éramos novos, eu era unha nena bastante introvertida, aunque custe crelo, que non saía á rúa a xogar, que estaba todo o día lendo, nunha casa na que había moi poucos libros e, dende logo, ningún de nenos. Eu, con 9 anos, lera Cumbres borrascosas, El pájaro espino, todo corintellado e a parte de atrás da botella do gel. Quero dicir que non había libros na miña casa para min. No cole, o cole estaba fenomenal, pero había na aula un balde cheo de libros, pero moi poucos. E da por riba non me gustaban, quero dicir, de mitoloxía grega, nunca me... Bueno, se hai alguén aquí que se ofenda, pero nunca me gustou nada a mitoloxía grega. Entón, aínda así, foi pasando o tempo, seguía lendo, ata que con 11 anos descubrín a biblioteca do barrio do lado, porque no meu barrio non había biblioteca. E lembro a sensación de preguntarlle ao bibliotecario, de verdade podo levar 2? E cada día podo levar 2? E cada día levaba 2. E non dormía. Meu pai puxome unha luceciña aquí para tirar así, e lembro estar nesa habitación lendo. E con case 13 anos pasa algo para min terrorífico, que eu vivía no Nosti e trouxeronme a vivir a Galicia. E vin terriblemente disgustada, porque era o primeiro momento da miña adolescencia, xusto fora o ano en que empezara a sair, a ter amigos, a ir de campamento, a non sei que, e de repente tráeme a Galicia, non? E cando chego a Marín, vou vivir en riba da biblioteca, xusto en fronte. E, bueno, en esa biblioteca está todo o que son, o que fun, descubrín absolutamente todas as lecturas. E claro, os rapaces non entenden por que é tan importante. Eu sempre lle explico o mesmo. A ver, é que vos tedes unha oferta de ocio brutal. Nós tiñamos unha tele, absolutamente todos lembramos, os da miña quinta, os dibuxos animados das 3:30 do sábado e por orden. Primeiro os Mosqueperros, despois, antes Barner e Flappy, Orzo Way, non quero dicir, porque non tiñamos nada máis que media hora de dibuxos a semana ás 3 da tarde, despois tivemos de 6 a 8, e despois no resto do tempo había unha televisión, que pola mañán había carta de axuste, misa de touros, e non tiñamos absolutamente ningún ocio. A nosa ventá cara ao mundo eran as bibliotecas. Non sabíamos o que se comía en Inglaterra porque sabíamos que polos libros de Nick Blyton sabíamos que esa xente almorzaba alubias, que decía eu que porcallada esa, quero decir, que tristeza estar comendo alubias de almorzo, pero sabíamoslo por iso, quero decir, toda a nosa ventá ao mundo foron os libros. Entón, todo o que eu me construín e todo o que son e todo o que aprendín estaba nos libros e pola idiosincrasia da miña familia estaba nas bibliotecas. Pois esa nena lectora ten agora os libros escritos por ela nas bibliotecas e 3 dos teus títulos están entre os 50 máis lidos no último curso. Son os 3 Abade Barroso, porque son Beleza Vermella, O home que matou a tía Morgade
e A vida secreta de Úrsula Vaz. Realmente non coñecemos a Abade Barroso ata o ano 2019, porque antes o que leramos de ti eran os microrelatos de A Celeste la compré en un rastrillo, era a novela por entregas de La Voz de Galicia sobrevivindo, era esa maravillosa Deixa a súa mensaxe despois do sinal. Chega a 2019, aparecen Abade Barroso e aí están eses 3 libros entre os máis lidos nos clubes de lectura dos centros aquí en Galicia. E as víctimas neses 3 libros sempre son mulleres, porque temos o cadáver de Xana Len, en Beleza Vermella, temos a Úrsula secuestrada na vida secreta de Úrsula Vaz, temos a Antía Morgade asesinada, xa sei que aí hai máis asesinatos. Pero sempre aí son morre mulleres, todo o aí mundo. morre todo, Estaba todo realmente Dios. cabreada con toda a humanidade. Como se isto fose un club de lectura, non hai spoiler, confiamos en que moitos Aí morre tenen moita vivos. xente. Pero por que sempre son víctimas as mulleres? Pois non he buscado, pero bueno, tamén é verdade que a violencia sobre a muller sempre é máis significativa. Iso non quero dicir que non as vítimas homes e de feito, pero ás veces a xente intenta buscar explicacións, e que no teu libro as malas sempre son mulleres, non hai mulleres malas, hai mulleres boas, é que no teu libro todos os homes os parvos, mentira, quero dicir, pode haber un parvo, pero pode haber un tío maravilloso. É que a vida é así, non? O que pasa que o que ten ganas de buscar atopa. Eu imagino que no subconsciente está ese tipo de violencia que cae sempre sobre as mulleres. En Antía Morgade sí que está buscado, porque habla da violencia sexual, e aunque a violencia sobre menores é un ámbito que recae nos dous sexos, por desgracia, é verdade que o abuso sexual na súa meirande parte recae sobre mulleres, non? Sobre todo xa cando entramos na idade adulta, non? En Antía Morgade era unha novela de mulleres, dunha familia de mulleres, entón era necesario que fose nena. Esa foi a única razón, quero dicir, era unha filla dunha muller que eran semelgas, dunha neta dunha muller que tamén eran semelgas, entón parecíame coherente que a protagonista asesinada fose tamén unha muller, porque ademais era necesario para dar coherencia ás motivacións, a esas cousas, non? Entón, encaixábame moito mellor coas motivacións de outras persoas, e non foi nada buscado de reivindicativo nin nada, non? Pero, bueno, a min gustame matar a toda a xente, a verdade, relaxa moito. Hai quen fai pulto de cruz E matas. Mato xente. Bueno, o que acontece nas novelas negras, nestas novelas, tamén nas túas, é que só hai unha persoa que é a culpable directa, non? Do asasinato, pero a culpa realmente, cando te lemos, é algo moi repartido nas novelas, non? Moitos dos personaxes sinten ese peso da culpa, viven coa culpa. Dirías que a culpa é un tema portabaliano, que eu quero bautizar así? A culpa é algo que nos move, que nos martiriza a todos, non? Vamos a ver. A min, eu decidí facer unha novela negra, que ademais foi algo que me preguntaron moitísimo, porque eu viña de facer unha novela en galego que se traducira ao alemán, ao hebreo, ao castelán, ao italiano, que fora levada ao teatro. Entón todo o mundo pensaba que pois tes que facer unha novela parecida. Bueno, eu fixen agora xa unha novela parecida, que non sei se en algún intro sairá ou non, pero é verdade que cando un entra nunha novela, mellor dito, dunha novela como Deixa a súa mensaxe despois do sinal, non pode salir. O sea, eu recorrentemente tiña esas mulleres dentro, costábame un mundo escribir, fun facendo relatos que despois deron lugar a historias de mentes, pero non era tan intenso o libro que eu necesitaba pasalo ben, se acabo de dicir que me gusta matar. Entón decidín facer un libro como cando eu era nena. Cando chegaba do cole, collía o bocata, sentábame no sofá, collía o de Agatha Christie ata que sabía que matara ao vicario na biblioteca, non saía dai, sabes? Esa sensación a min parecíame super importante recuperala, porque é moi importante tamén atopar o sentido da vida nos libros, pero eu penso que non temos que esquecer que tamén son un instrumento de lecer. Entón, eu quería atopar esa sensación e descubrín que escribir iso é terriblemente divertido, porque eu vou xogando sempre co lector, gústame dirixilo, gústame manexar moi ben os tempos, é un exercicio de planificación moi importante, e o pequeno Sheldon Cooper que levo dentro disfruta moitísimo, non? Entón, por iso escribo Beleza Vermella. Xa non sei por que empecé por aí. Si dirías que a culpa é un tema portabaliano. Pero é verdade que a min, máis co asasinato, e aí vou, interésame como afeita os asasinatos que están ao redor. Quero dicir,
En Beleza Vermella aparece unha nena morta, isto non estamos facendo spoilers, primeira páxina do libro, nunha casa, unha nena morta, só hai 6 persoas. Non me interesa esa nena morta, tampouco me interesa moito quen a matou. Interésame máis por qué, pero sobre todo interésame como afecta a súa morte ás 6 persoas que están nesa casa. Por que chegaron a ese punto? En que punto contribuíron? Porque, ao final, as cousas, como dicía a miña Carmela, esas son mensaxes, ás veces todo pasa por algo. Non é que sea o meu mantra filosófico, pero ao final, ás veces todo pasa por algo. Ao final, a Xiana Len igual a mataron un pouquiño entre todos. En Úrsula Vas, exactamente igual, é unha muller nunha crise vital moi parecida que tiven eu, non contaréis se me liei con outro por se isto está grabado o meu ve. Hai cámaras, sí. Sí, bueno, entón non me liei con outro. Entón, en Úrsula Vas exploro a unha muller intelixente que cae, que entra dentro dunha relación moi tóxica, consciente de que o é. E cando sucede o que ten que suceder cando entras dunha relación tóxica, ela é consciente de que está aí, é que sabía que iba a acabar así, pero non pudo loitar contra elo, non? Entón, é un pouco en que medida as nosas propias decisións ás veces nos conducen, ainda sabendo a onde nos levan, como non podemos renunciar a elas, non? E finalmente, en Antía Morgade sí que é verdade que temos unha rapaza morta, Antía Morgade, e un montón de xente que sabe que puido facer algo para evitalo. E esa sí que é a grande novela na que todos van explorando que puiden facer eu para que Antía non morrese. E absolutamente ningún ten unha resposta satisfactoria. Entón, sí, gústame, porque ademais pasamos toda a vida culpándonos, non? E iso impídenos moitas veces gozar da vida. Falaba ahora con Cristina e dicía que é a miña, non fun a tal porque é a graduación das miñas fillas. A graduación da miña filla eu pasei asinando na feira do libro. E díxome, non vas vir a miña graduación? E dixen, non podo, estou traballando. Meu pai estaba nun cargueiro en Mozambique, perdeu moitísimas cousas da miña vida, todos os aniversarios, todo. Nunca se me ocurrió decir que mal pai era, porque estaba pescando gambas en vez de estando aplaudéndome no festival do cole. Se iso non o facemos cos pais, por que o facemos coas nais? Que parte non entenden? Penso que intentar amosar que somos algo máis que nais ou esposas ou amigas ou traballadoras, intentar reivindicar a liberdade sen culpa, porque non somos a xeración que está exercendo a súa liberdade, pero somos a xeración que está exercendo con culpa. Entón, eso non pode ser. Entón, o ano seguinte, o ano pasado, estaba asinando na feira, ela traballa en Granada, estuda en Granada, colleu un tren e viu a cola na Feira do Libro de Madrid, sacou unha foto e dixo orgullo de mami, e cando fomos comer en Instagram puso, dixenyo, ahora entendes por que non puiden ir a túa graduación. E penso que é importante, non? Penso que tamén é importante, a culpa é algo que ven da tradición judeocristiana, que temos moitísima tendencia a botar por riba de nós, é algo que nos impide ser felices, porque ao final a única reflexión que temos que facer é, se volvese atrás faría o mismo, sí, pois pa que carallo? Quero decir, a resposta é, pa que carallo? Quero decir, pa que vou a estar dándolle voltas? Se volvese atrás faría exactamente o mesmo, non? Pero, bueno, é algo que a mí me pesa moitísimo, como a todo o mundo, penso que, polo tanto, sí que é recorrente na miña obra, sempre o é. Están todas as novelas atravesadas e podes contar a partir de agora que é un tema portabaliano. Non che está gustando esa etiqueta, non, que me inventei? Temas portabalianos. No. Teño máis. Ademais da culpa, eu diría que tamén a verdade, non? As dificultades ou non para afrontar a verdade, as consecuencias desa verdade. Diría que tamén outro dos temas, en deixa a súa mensaxe, por exemplo, unha das mulleres protagonistas, aquela maravillosa Carmela, tiña unha dúbida que eu compartía naquele momento que volvín ter en Beleza Vermella lendo algúns dos personaxes. Así que traigo aquí a pregunta. Chámaselle mentir a ocultar a verdade? Porque nas túas novelas a verdade sempre é un xogo de ocultación, non? Tamén. A ver, eu penso que a verdade está total e absolutamente sobrevalorada. Xa sabes cal é a miña frase, que necesidade? Que necesidade, ningún. Canto engordarse, que necesidade? Me ha costado con outra, que necesidade? Que necesidade que mo digas. Claro, a ver, eu penso que a excusa da verdade é algo que emprega moita xente para dicir cousas que non se atrevería a decir se non puxese a excusa por diante. Ouche dicir algo que penso polo teu ben. Non, polo teu ben. Tes unha gana de dicirmo que reventas.
A ver, entón, si a verdade está moi sobrevalorada, e, ademais, se ti fas novela negra, o máis importante non é o que os personaxes fan, ou din, senón que os personaxes non din que fixeron. É moitísimo máis importante. Exactamente igual que en Deixa a súa mensa será moi importante que ao outro lado houvese silencio, porque é moi importante o que non din eses homes que están ao outro lado do contestador, pero que debuxa totalmente a realidade destas mulleres, non? Entón, ás veces o que non se di, eu que son microrelatista e experta en contar historias en 100 palabras, digo vos que golpea moitísimo máis unha historia en 100 palabras que unha novela ás veces de 102.000, como pode ter Antiamorgada en castelán, 97.000 en galego, non? Sempre hai 5.000 palabras de diferencia entre o galego e o castelán, máis ou menos. Vedes como son Sheldon Cooper? Entón, para min, sí, para min non é o mesmo mentir que ocultar a verdade, e ocultar a verdade moitas veces é moi necesario, moi sanador para as dúas partes. Vou saltando de novela en novela, hai unha afirmación inicial en Úrsula Vaz que di o seguinte: a diferenza entre a maduración e a putrefacción está na humidade. Quen che conta esas cousas? Porque para ser funcionaria da escala de finanzas seguro que eso non o tiñas que estudar. Para min a primeira frase dun libro é moi importante. Eu cando escribo Beleza Vermella, de repente vexo un día unha cunca de cereixas e sáeme a beleza vermella como unha cunca de cereixas. Ao instante vexo un charco de sangre, o cal fala moito da miña estabilidade mental. Cando fago A vida secreta de Úrsula Vaz, teño claro que é a historia dunha muller acosada por un psicópata que a ten agochada nun soto, nunha casa no mar. Isto xorde desas famosas conversas das miñas amigas, que ti xa sabes que son a máis grande fonte de inspiración que eu teño. Calquer día pedirame dereitos de autor, pero non llos darei. Entón, un día a miña amiga Lui erguese e di que pola noite que estaba con moitísima angustia nestes audios de mañán que falamos a todas horas, porque soñaba que estaba nunha casa de cristal preto do mar e que seguía achegando a marea. E dixen que imaxe tan poderosa, eu quero comezar así. Claro, pero que necesitaba unha frase de arranque, e estaba vendo un programa nos que sacaron uns chuletóns que dixeron a diferencia entre a maduración e a putrefacción está na humidade. E dixen que boa frase. Pero claro, non estaba pensando no chuletón, estaba pensando nunha muller que morrea comen os gusanos, que é unha cousa que inspira moito. Entón, collín esa frase porque esa muller está pensando, estou aquí á beira do mar, nesta casa, soñando, porque evidentemente da casa de cristal ten que ser un soño, esta noite soñei que estaba nunha casa de cristal, pero esta muller sabe que está preto do mar, sabe que está nun soto, e sabe que vai morrer, porque así comeza o libro dicindo, sei que vou morrer. Sabes? Entón, e a diferencia entre a maduración e a putrefacción está na humedade, é dicir, vou podrecer moi pronto. A frase é moi potente e pareceume un xeito moi indicado para amosar que sente alguén que sabe que vai morrer, porque esa angustia de Úrsula. A primeira angustia é saber que vai morrer, a segunda é saber que vai morrer polas súas propias decisións, non? Porque penso que, claro, se vas a un centro comercial en Estados Unidos e de repente un tarao arriba tira 2 tiros, pois tampouco te vas a sentir culpable por ter ido mercar 100 gramos de xamón de York. Pero realmente Úrsula Vaz está nese soto por iso, non? Entón, as primeiras frases son, para min, tremendamente importantes. Estou falando moito das mulleres que son víctimas nas túas novelas, pero hai outra muller moi importante nas túas novelas que é Ana Barroso, e a mí sempre me parece que as súas réplicas, non? As réplicas a Vaz ou as réplicas ao comisario, a calquera dos seus compañeiros, ou as réplicas ás persoas as que interroga, sempre son estupendas preguntas tamén, así que polo menos vou traer unha. Isto é unha réplica de Ana Barroso. Por que sempre ten que ser culpa da víctima? Sempre, pero pasa todo. Bueno, só tedes que ver calquera suizo de violencia sexual. Non hai máis preguntas, señoría. Por que saiu de festa a semana? Porque, bueno, é unha barbaridade. Sempre está o foco. Por que foi ao baño con Dani Alves? Por que? Nunca, o foco sempre está na vítima, non? Que fixo a vítima para acabar morta? Que fixo a vítima para que abusasen dela? Cantas vítimas de violencia sexual non denuncian porque como digo eu que me fun á súa casa, como digo el que estaba nun descampado,
con este tío, pues claro, pues que a diferencia entre darte 3 morreos e que te violen é bastante considerable, pero sabes que te van cuestionar que facías nun descampado, algo farías, e isto non ven da sociedade, ven dos fiscais, a día de hoxe ven dos fiscais. Estuve nun xuicio que lle preguntaron a unha rapaza con abuso sexual dunha felación, o fiscal lle preguntou por que abrir a boca, que como se che violan e te preguntan por que abriches as pernas. Entón, ese tipo de cousas está a pasar, e a min gústame que se saiba. Isto lévame a O home que matou a Antía Morgade, unha novela incómoda nestas cuestións, fala de abusos sexuais, fala de suicidio, fala de aborto, fala de como a xente sabe pero mira para outro lado. De feito, hai moitos personaxes na novela, incluídos os amigos de Algalia, que se lestes a novela sabedes a que me refiro, aos que se lles deu moi ben sempre mirar cara a outro lado. Nunha novela como esta que fala dos abusos sexuais, e iso unha descripción do que pasa na vida real, te estás contando, e polo tanto, é tamén unha crítica como todos miramos bastante para outro lado, así, en colectivo. Home, a verdade é incómoda. Todos vivimos moito mellor colocándonos nunha situación de superioridade moral na que nos sentimos profundamente tristes polas cousas que lle pasan a outros, pero realmente encarar este tipo de problemas que pasan na realidade, pero estou falando de cousas moi normais, como pasar por diante de Zara e ver a un tío normal mirar a unha rapaza de 15 e dicir menudas tetas. Estas cousas pasan todos os días, están normalizadas. Non estou falando de violacións, nin de... Non, estou falando da actitude cara a muller nese xeito, non? Entón, este tipo de cousas pasan. Non nos gusta pensar que iso pasa con xente que temos ao noso carón, que son amigos nosos, que a verdade é incómoda, sempre o foi. E eu penso que as novelas teñen que ser incómodas. Bueno, é unha crítica a ese mirar a outro lado en colectivo e tamén a isto que ti describías. Aplicable tamén a min, Sí, a isto que ti decías, o propio sistema, non? O apoio institucional falla, xulgase as vítimas por non ser un modelo de conduta, hai frases como pode ser un excelente profesional e un violador, que parece que iso aínda non acabamos de entender, non? Que hai un perfil concreto cando non é así. Claro, eu no home que matou a Antía Morgade preocupeime moito de que as víctimas fosen moi imperfectas, e que a persoa que exerce a violencia fose moi perfecta, porque as persoas que fan un determinado acto delictivo hai que xulgalas única e exclusivamente por ese acto delictivo. E as persoas que sofren un tipo de abuso hai que verse sufriron un abuso con independencia de que sexan o que sexan. Quero decir, ao final estamos volvendo ao de antes, non? Pois que unha muller casada non pode ser violada polo seu marido, por exemplo. Claro, se estás casada, pois entón por que cuestionar que se te vas a enrollar con un tío e despois non queres ter sexo, non és unha vítima de violencia sexual, non? Entón, a novela é incómoda nese sentido, non? En todas as novelas de Arantxa son moitas ou varias as voces que se van intercalando, non? Que nos contan a historia. Nesta última, en O home que matou a Antía Morgade, tamén nas demais, hai saltos, non? Como de adiante, atrás e volta ao presente. Nesta última hai reflexión, polo tanto, sobre o pasado, sobre o presente, tamén o futuro. Con que custa máis entenderse? Ou cara onde custa máis mirar? O pasado, centrarse só no presente, que cantas veces dicimos que se nos escapa por esa obsesión de mirar cara atrás ou por ese medo de mirar cara adiante? Mira, o pasado ten algo moi estrano, non? Que só lembramos as cousas boas. Quero dicir, e a memoria é super selectiva. Todos estamos aí como atolos vendo, eu fun a EXB e de repente vemos unha goma Milán, un rollo de espiral que fai así, unha goma de saltar, e volvémonos tolos. Era unha merda de infancia, non tiñamos nada. Quero dicir, non mola moito máis os nosos rapaces que quero dicir que teñen vídeos. Mola moitísimo máis, pero nós temos que dicir que molaba máis o noso. E molaba máis que nos tiráramos pedras, e molaba máis que só tiñamos un columpio para todo o barrio. Como podemos dicir que os nosos parques eran mellores que os de agora? Pero o dicimos, cheos de razón. Por qué? Porque o pasado é un refuxio. O pasado está absolutamente idealizado, é un refuxio cómodo, porque as cousas malas que nos pasaron no pasado vense encarga o subconsciente de escondelas, e vense encarga o subconsciente de sublimar as cousas boas.
E a felicidade, eu sempre digo que non son máis que instantes perfectos que se quedan sempre con nós. E claro, se ti vas atesourando eses pequenos instantes perfectos, o que te pode chegar a pasar é que idealices ese pasado. Pero é terriblemente humano, é así. Eu miro as fotos de cando tiña 18 anos e tiña cintura e síntome de maravilla. Entón, ao final, temos que facer un exercicio, primeiro, de descubrir o estéril que mirar cara atrás, de intentar, claro, que a mí hai xente que me pregunta, arrepínteste do final dun libro, arrepínteste non sei que, para qué? Non o podo mudar. Sí que hai que facer unha retrospectiva intentando non cometer os mesmos erros, eu penso que iso tamén é fundamental, porque, pero ao final estamos con el, eu tropecei de novo coa mesma pedra, o sea, eu penso que cada vez máis temos que empezar a gozar o presente. Eu teño aí moito interiorizado a canción de Leiva de Faina como se foses a morrer mañá, non? O sea, o tempo, todos sabemos o tempo que xa vivimos, non sabemos o que nos toca por vivir, entón, eu penso que o único que podemos facer é gozar do presente, pero eu isto de estar en constante revisión de por que me pasou isto e tal, non. Se no caso que podes facer un análise para que non che volva a pasar. O fío desta reflexión que faz volvo ao inicio a esas frases primeiras que tan importantes son para ti, neste caso na de Antía Morgade, ese inicio das novelas sempre como unha sentenza que xa te deixa aí pensando, non? Neste caso dis, hai días en que un é infeliz e outros en que é plenamente consciente da súa infelicidade. Estes últimos son os peores. Pero eu quero saber se isto funciona ao revés. É que a min a frase surdiume ao revés. O que pasa é que non me encaixaba co protagonista. Claro, surdiume un día que dixen, hai días en que és feliz. E decataste que és feliz 20 anos despois. Eu, de repente agora, non sei, lembro días en que, por exemplo, simplemente fun á praia coas miñas fillas, as vin xogar, facía sol, tiña un libro maravilloso nas mans, elas sorrían e ás veces digo, nesta gilipollede, por que non podo volver atrás, que agora as portabalitas son insoportables, non? Ese instante de felicidade que atesoro e lembro, porque teño que lembrar eu que un 12 de outubro estuve na praia de San Francisco en Louro. Por qué? Por que o lembro? Porque foi un instante de felicidade perfecta e queda aí, non? Pero hai outra cousa xa moito mellor. Eu naquele intre non era consciente do feliz que era. Pero hai días en que un é moi feliz e ainda por riba é consciente del. Eu lembro perfectamente o día que se estrenou, por exemplo, a obra de teatro de Deixe súa mensaxe no Teatro Arriaga, que salín eu agradecida e emocionada coa Lina Morgan a saludar. E fun tan plenamente consciente da felicidade, o sea, chorei tanto vendo a esas mulleres no escenario, dixen, non, creo que hai ainda diferencia entre os momentos que atesoramos de felicidade non consciente, pero a felicidade consciente é o mellor que che pode pasar. Iso é unha explosión. E todos, este rollo de cando che poñen as que son nais, cando che dan ao teu fillo ese primeiro momento, que de verdade que é un momento increíble, non? Eu sempre digo, embarazo unha merda, pero o momento que esos momentos de felicidade e de consciencia de felicidade é o máis. O que pasa que dei a volta, porque tiña un personaxe non feliz, senón profundamente infeliz. Entón, dixe, este home é infeliz, pero ten momentos aínda máis infelices, que é cando plenamente consciente do mal que lleva aí na vida. E ese momento, esa é terrible, non? Hai momentos en que ele que está afeito a súa propia infelicidade. Claro, leva unha vida de merda. Cando bota a vista atrás, decátase de que é unha vida de merda, pero mentre se está vivindo, non se decata. Ahora, os momentos de desgraza absoluta nos que é consciente, por exemplo, o momento en que lle morre irmán, non? Porque morre no título, non estou facendo o spoiler. O home que matou a Antía Morgade. Morre a Antía e matou a un home. Entón, ese momento realmente pon en evidencia que iso é a desgracia suprema, non? Entón, pero a frase surdiu ao revés. Bueno, gústame mellor que xurdir ao revés. Sí, está bastante mellor. Hai un momento no que Carlos, un dos homes de home que matou a Antía Morgade, di, lembro empregar o buscador de Word para topar palabras dentro das letras de 122 cancións
compostas por el, non? Que unificara nun texto. E a palabra que máis veces aparecía, eran 76 veces, era a palabra soidade. Creo que sería un exercicio maravilloso poder xuntar todas as túas novelas nun Word e facer esa búsqueda. Que palabra crees que aparecería máis veces? Seguramente culpa. Sí, non? O Sí. tema portabaliano. Sí, eso sorde de... Cando eu presentei a Celeste la compré un rastrillo en Madrid, presentou un home que se chamaba Ximénez, que era un microrelatista maravilloso, Javier Ximénez. Morreu dun cáncer galopante con 65 anos e que con 55 anos quedara no paro. El tiña moitos cartos, non era un problema, pero afectoulle moitísimo a autoestima non ser quen de atopar traballo despois. En eses 10 anos de vida que lle quedaron despois, afrezonouse a microrelato e ia a todos os eventos microrelatistas. E un día apareceume en Santiago, el era de Madrid, e non tiñamos ningún tipo de amizade na presentación de Celeste porque me admiraba como microrelatista. Entón eu pedinlle que cando me presentase Celeste en Madrid, el era informático, aínda máis Sheldon Cooper Cumming, e pediume o Word, mandeillo, e na presentación fixo esa análise. Non lembro ahora dicirche cales eran as palabras, pero unha que saía moitísimo era choiva, porque é un libro moi galego. Entón, teño o texto se tes curiosidade, que sei que a vas ter. Sí. Non lembro agora cales eran esas palabras, pero foi algo que fixen eu cando tiven que presentar a alguén. Pedirlle o Word, buscar unha palabra que me resoase moito e ver cantas veces saía, non? Entón, parece un exercicio maravilloso que deixei guardado e que repliquei, de aí xorde ese capítulo de palabras de cancións, non? Eu penso que sí, non? A culpa podría seguir bastantes veces. Seguramente sería culpa, evidentemente morta, quero decir, fago novela negra, non? Bueno, maternidade, nai, podría sair moito tamén. Eu penso que a culpa seguramente sería unha das palabras que máis saíse, non? Bueno, imos falar do que nos interesa a todos e todas os que lemos as novelas negras de Arantxa Portabales, como están Abade Barroso. Na última novela quedamos con eles tendo unha amizade a distancia un pouco rara, co comisario Veiga aí no medio. Como están? Como van estar? Dormidos. Dormidos? A ver, isto teño que contalo. Eu comecei o cuarto Abade Barroso, ia a sair este ano. E de repente decateime que o que estaba a escribir, que non o estaba pasando ben, por primeira vez na vida, non? E descubrín que non me gustaba. Eu sei perfectamente como vai evolver a relación entre Abade e Barroso. Entón necesitei parar, descansar e mudar. Entón estou facendo unha novela negra moi clásica, pero non é un Abade Barroso, que volverán, porque teño claro que volverán, pero neste intro que vai salindo vai ser un Abade Barroso. Entón, están no conxelador. Eu teño moi claro que decisión toma Ana Barroso nese último capítulo. Encántame que o lector... A ver, a min os libros son autoconclusivos e encántame que o lector non lle quede ningún floco pendente, vale? Pero na relación de Abade Barroso sí que me gusta que queden con ganas, non? Entón, sí que teño claro como vai seguir, sí que teño claro que vai haber máis Abade Barroso, pero eu necesitaba sair da comisaría de Santiago, necesitaba coller un respiro e mudei a outra comisaría con outra protagonista feminina e ata aquí podo ler. Pero cando dis que van volver a protagonizar novela ou van volver a estar xuntos? Non, van volver a protagonizar novela. E ti como esa miña amiga podo cho contar despois fora. Non quero sabelo, eu quero ser unha lectora máis. Bueno, non sei se o sabe a xente, pero Susana Pedreira é personaxe na vida secreta de Úrsula Vaz. Clave para a resolución do caso, saberemos. Ela é xornalista en Onda Cero Pontevedra e hai un momento en que un personaxe chama Onda Cero e despois Abade Barroso van a Pontevedra a entrevistar a Susana e cando ela... bueno, ademais hai un texto replicado que sacou un día en Facebook que me parece moi interesante e cando estaba lendo a novela pasou unha cousa maravillosa que lle puxen un WhatsApp e está a gustar? E dime, sí, pero déixame que estou super nerviosa porque neste intre veñen Abade Barroso a interrogarme. Bueno, e direivos que recibín un montón de privados por redes de xente lendo a Arantxa Portabales e buscando a min como personaxe moito máis que como xornalista en radio. Así que se lese moito neste país. Vou facer un xogo ao final que sempre me gusta, que é citas textuais das novelas, traelas aquí a conversar coas escritoras e escritores a ver se creedes niso que vos mesmos escribides, vale? Aproveitamos así estes últimos minutos. Isto todo non podo dicir en que novela está, é unha mestura de frases literais de todas as túas novelas.
Medrar consistía en non ter nin idea de como actuar. Crees iso? Por suposto. Non temos nin idea de que facer, estamos absolutamente perdidos, imos medrando, penso que unha das poucas cousas boas que ten de ter xa unha idade, como digo eu, pois, por suposto, saber xa en cada momento como ir actuando, pero ao mesmo tempo decatarte que non tes ni idea de nada. Porque eu sempre digo que pensaba que cando fose maior sabería cales eran as respostas e cando chegas á miña idade decataste que non sabes nin cales son as preguntas. Entón, creo firmemente, sí. A xente cando se enamora aos 40 entra en efervescencia preadolescente. Total, absolutamente. Mira, que se volven gilipollas. Hai aquí enamorados aos 40, non nos lo van dicir. A verdade está sobrevalorada, quedamos, non? Entón, sí, nisto tamén crees? Sí. Sí? Mira vale. que... sí. As tías intelixentes tamén se enamoran de imbéciles. Home, claro. Eu puxen un titular no xornal de todas temos unha... Bueno, preguntáronme se eu creía porque decían que Úrsula Vaz era unha muller inteligente enamorada dun psicópata. Digo yo, sí. Todas temos unha amiga enamorada dun idiota, pasei toda a mañán. Bueno, é un amigo, e ademais especificábao despois no texto, ou un amigo namorado dunha idiota, pero claro, como o titular colleron a primeira parte, xa me deron pa o pelo, claro. Non, eu teño amigos enamorados de verdaderas lerdas, amigas enamoradas de verdadeiros imbéciles, e pasei toda a mañán co WhatsApp, todas preguntándome, e todos, son eu. Eu, claro que non, claro que non, claro que non. E a que era claro que sí, tamén lle dixen, claro que non. Pero vamos a ver. Este é un país de indolentes tan só preocupados por ocultar o que son. Uf, claro. Mira que hai xente que non fai nada, preocupada para que non se note que non fai nada, ou preocupada para que non se note que o fai mal, e, sobre todo, eu que son interventora, preocupada en botarlle a culpa a alguén do que está mal feito. Eu ás veces que digo, mira, queres facer o favor de corrixir o que che dixen e deixar de darlle volta? É que o ano pasado fixen así, estaba ben. Pero bueno, o ano pasado non me decatei que estaban mal. Eu sempre digo unha frase maravillosa como interventora que é isto como chegar a túa casa, cando lle dis a alguén, tens que cambiar iso, que está mal. Non, porque levo toda a vida facendo así. Isto como chegar a túa casa, topárate un home con outra e dicirlle, tranquila, cariño, levo 10 anos acostándome con ela. Iso que inmediatamente o leva a categoría de está ben feito. E sí, somos un país moi preocupado, máis que de recoñecer os nosos erros, que por iso a xente conecta tanto con Abad, aínda que é un maltratador del libro, porque a xente lle cae ben Abad. Eu preocupeime moito de poñer un protagonista que sendo un verdadeiro cabrón, a xente lle caera ben. E dime, falo para blanquear os malos tratos. Non, fago para que todos fagades a reflexión colectiva de que somos máis de levarnos polas emocións que pola frialdade dos feitos. Abad é un maltratador de libro, é un cabrón, e, sin embargo, cae ben. E por que cae ben? Porque recoñece os seus propios erros. Algo que non está a suceder nunca nesta sociedade. O sea, se teu equipo perde, é culpa do árbitro, se teu fillo suspende, o profe teñe manía, se perdes as eleccións, a culpa é do outro, absolutamente fai iso, non? Entón, creo que sí, ademais somos un país preocupado de que, máis preocupado de facer as cosas ben, máis preocupado de que non se noten de que as facemos mal. Eu incluída tamén, E a última... Bueno, non, pero teño que dicirlo para quedar ben. E a última que nos queda un minuto. Non hai estado mellor que o do desexo insatisfeito, o anhelo expectante. Por suposto, claro. Crees todo que escribes, Sí, non, cando fago reflexión, sí. Outras cousas que din os meus personaxes, por suposto que non. Que hai algo que a xente ten moita tendencia a confundir o tal. Pero ese tipo de cousas, ás veces, sí, eso sí que o creo. Sí, ainda que non me lembro xa que era. Pero... Non lembro tampouco onde podía ser. Non hai estado mellor que o do desexo insatisfeito ou anhelo expectante. Ti, a primeira vez que mercas un bolso bonito flipas, no 10º bolso non queres máis bolsos. Exactamente cando un se afai ao que ten deixa de prestarlle valor, cando un desexa algo vive nun estado de desexo expectante que realmente revaloriza, non? Por iso eu penso que temos que privarlle aos nosos fillos de moitas cousas. E son moito de privar e de non dar.
Penso que non se pode dar todo o que se desesa, porque senón beberemos total, é o primeiro paso para a frustración. Esta nova xeración ten moitos problemas coa frustración derivado do feito de que nós estivemos privados de moitas cousas con carácter xeral e queremos que os nosos fillos non estean privados dela. Non, teñen que estar privados de cousas, teñen que arelar cousas, teñen que para poderlas valorar, non? Entón, sí, o deseo insatisfeito é algo que nos axuda a medrar e que nos axuda a ser mellores persoas. Pois así nos deixas expectantes por un próximo libro. De momento, os 3 últimos de Abace Barroso están entre os 50 máis lidos nos clubs de lectura dos centros escolares de Galicia, así que parabéns por iso, parabéns por ese premio e un aplauso para Arantxa Portavaz.